Boas tardes a todos e todas, caros amigos e compañeiros. Sodes benvidos e benchegados, por suposto, outro ano máis. Dou-vos as grazas por estar aquí de novo. Gosto de ver como o froito da semente enterrada en troques de cadáveres que decía Castelao medra moito e moi ben. E aquí de novo con Alexandre, e con quen el representa milleiros de galegos que deron o seu máis preciado ben por un futuro mellor, a súa vida. E ese, seu futuro, é o noso presente. Grazas a eles, temos este presente. Presente condicionado polas súas vidas, indudablemente, e por un pretendido esquecemento de e sobre as súas mortes. Digo pretendido porque nin foi, nin é, nin será logrado. Figuras como as de Alexandre Bóveda, ergueitas na máis fonda dignidade dos povos que procuran a súa liberdade, non permiten que se logre ese esquecemento. En a Galiza temos milleiros de Bóvedas. Non los todos, froito da semente que tivo que tiro a tiro foi plantada durante 40 anos, tampouco o permitimos. En a Galiza temos milleiros de sementeiras. Sabedor disto, Alexandre Bóveda Iglesias deixou dito no momento do seu asesinato: a miña morte servirá para gañar adeptos á causa galega, un ben que aínda despois de morto, farei a miña terra. Alexandre, en desamais che faltou razón. No simple medo, ni máis ni menos, que medo foi no que se asentou o peor argumento no que se pode basear unha democracia, no esquecemento. No simple medo a que medren os froitos desa semente, no tamén complicado medo a que a sociedade vaya e os reclame. De todos é sabido que a semente non supón problema algún. Segue a dar froito, grande e en cantidade. O problema reside en quen ten a responsabilidade de xestionar os froitos dos que eles tamén dependen. Porén, e en cantidade na que medran, consiguen e pretenden que esquezamos o porqué, porque sempre lle será máis doado facer un reparto inxusto. Agora, como non lles funcionou a técnica do esquecemento, contanos que xa non dá, que costa moito abonar e recoller, que ese custo moi grande e que tan sollo xa chega para eles. Dende a Fundación e a familia queremos compartir a nosa semente con todos. Con todos vós, mas con todos os que aquí hoxe tampouco están. Entendemos que institucionalizar a súa figura, a de Alexandre e a de todos, e ou é e será en beneficio sempre da Galiza e dos galegos. Entes os dous polos que Alexandre loitou en vida, no beneficio tamén da terra, e terra pola que morreu do xeito máis noble que se pode facer. Por isto solicitaremos ao Parlamento Galego o seguinte texto, como vos dicía, acurtado, ao que calquera vos podedes sumar. Procedendo á súa leitura, rematarei, e si considerarei o vos aplauso como a medidor do xusto da nosa e tamén vosa petición. O Parlamento é a Cámara de Representación de todos e todas os galegos, e daquela demandamos dela que recoñeza a Bóveda e a todos e todas as mártires e os mártires galegos como unha institución que represente verdadeiramente ao noso povo, na referencia aos valores humanos e democráticos que fican mentados. Por todo anterior, o abeiro do disposto no artigo 4.1 da Lei Orgánica 4/2001, de 12 de novembro, reguladora do dereito de petición, instamos ao Parlamento de Galicia a declarar e instituir como Día da Galiza Mártir o 17 de agosto de cada ano, con carácter de celebración nacional na Comunidade Autónoma da Galiza e xornada non laborável no seu ámbito territorial, en memoria e homenaxe de todos e todas os cidadáns galegos e galegas que deron a súa vida ou padeceron o exilio por defenderen, ni máis ni menos, que as liberdades e dereitos democráticos e nacionais, por suposto, do povo galego, plasmados estes dentro do marco constitucional daquela vixente
que era o primeiro estatuto de autonomía da Galiza, plebiscitado o 28 de xuño de 1936. Tamén a incoar a revisión do proceso seguido e condea a morte dictada contra o dirixente do partido galeguista Alexandre Bóveda Iglesias por un tribunal das forzas antidemocráticas sublevadas contra do réxime constitucional da Segunda República Española, executada en pollo dita sentenza o 17 de agosto de 1936. A rehabilitar de xeito institucional, pública e políticamente a figura de Alexandre Bóveda Iglesias e simbólicamente expresada nela de todos e todas os cidadáns galegos mortos na Galiza a partires de xullo de 1936 en defensa da mesma, da Galiza e da mesma causa pola que Bóveda foi executado e a promover institucionalmente a celebración de actos protocolares da devandita rehabilitación pública e política para o primeiro Día da Galiza Mártir que se conmemore en Pontevedra a 17 de agosto do 2013. Graciñas.